Cao de Cruz proclamouse vencedor da clasificación xeral da Primeira Liga Galega de Traiñeiriñas. A competición pechouse esta fin de semana con regatas na Pobra e Boiro, aínda que estivo marcada polo mal estado do mar. O Barbanza foi escenario este sábado e domingo da Primeira Liga Galega Xunta de Galicia de Traiñeiriñas. A competición concluiu cun novo éxito para Cabo de Cruz, que se levou a vitoria na clasificación xeral tras sumar 241 puntos por diante de Chapela e Tirán. A última regata disputada en augas de Boiro non puido completarse debido ao empeoramento das condicións do mar. A organización decidiu suspender a proba despois das 3 primeiras mangas da categoría absoluta. Na clasificación por categorías tamén houbo protagonismo barbanzán. Cabo da Cruz dominou o apartado xuvenil, logrando a vitoria tanto na categoría feminina como masculina. No feminino superou a Vila de Cangas e Puebla e no masculino a Tirán e Mecos. Na categoría absoluta feminina venceu Tirán, seguida de Amegrove e Cabo. Mentres no absoluto masculino o triunfo foi para San Bertolomeu, con Chapela e Ares completando o podio. En categorías cadetes, San Bertolomeu levou o triunfo feminino por diante de Puebla e Club Remo Boiro, mentres que Mecos foi o mellor no masculino.